casi de forma espontánea un grupo de veciñas e veciños decidimos juntarnos e poñer en marcha este proxecto de veciñanza coa filosofía de que sexa un proxecto que sempre teña as portas abertas para todo aquel e aquela que queira participar. Inda hoxe, ademais de ter xa unha lista fechada, porque así nos obrigan a facelo para presentarse ás eleccións, temos unha lista xa cerrada, pero aínda así as portas están abertas para todo aquel que queira participar, que queira sumarse a traballar neste proxecto. Hai que deixar claro que nós non nos presentamos baixo ningunha sigla política, vale? O proxecto, como dicía antes, está aberto para todo aquel que queira chegarse, pero que non veña con aspiracións políticas. Aquí non se vai facer carreira de cara a Deputación, Xunta, Estado, Comunidade Económica Europea, Fondo Monetario Internacional, para pasar un bo rato. Coma dúas estreliñas son douradas raioliñas e encantos arroubadeiros. Nin son nadie. Simplemente son unha ama de casa que si está preocupada polo seu concello, que hai cousas que non lle gustan e que si que quería cambiar. A mellor mañá xa van decir: "Oi, veciñanza vai cambiar o mundo, di que vai cambiar o mundo". Non vamos a cambiar o mundo, pero si podemos cambiar cousas deste concello que non nos gustan. Un 25 de abril como este, de fai 40-41 anos, os craveis enchían aquel abril portugués, aquela primavera gris, enchían de alegría, enchían sobre todo de democracia, recordando que o povo é quen máis ordena. Salvando as distancias, en Cuntis eu penso que tamén necesitamos o noso abril. Gobernarnos nós implica consulta permanente con veciños e con colectivos implicados en cada decisión que se tome, xuntas parroquiais estables, útiles, con capacidade de decisión. Nós non imos caer na promesa fácil de que imos facer, imos acontecer, isto, outro, e máis o demais alá. A nosa única promesa, o noso proxecto estrela, é o traballo. Se pensamos fríamente este dato, un 40% de paro, e cando se falamos de desemprego juvenil superamos os 50, é verdadeiramente aterrador, é arrepiante, é insostible e intolerable. Nós consideramos que son elementais, básicos e fundamentales dúas cousas: emprego, traballo
e servizos sociales. E se falamos de emprego, e se falamos de servizos sociales en Cunti, sabedes que estamos falando de polígono industrial e de centro de día. Abandono total e absolutísimo do rural, das aldeas, non foron, como dicía Teresa, veñen a Cardecida ao resto das aldeas pedir o voto e máis cobrar impostos, e máis agora ca bacheadora, eso sí que é verdad que van. Existe, creo que é palpable, evidente, un clima de cambio. Hai un vento que zoa nesa dirección. Hai unha necesidade imperante de rachar co gris, de rachar ca frivolidade, co disparate no gasto. Hai que apostar pola renovación, pola capacidade. Formarnos nós, recuperar tudo.